Estamos no pleno corazón das Brañas do Deo, no concello de Aranga, acompañando a loita das plataformas dos colectivos locais que se están enfrontando tanto aos proxectos de parques eólicos como tamén a unha macro plantación de eucaliptos que se quere facer aquí nestes terreos de grande valor ambiental e de protección dos recursos hídricos. Desde o BNG imos traballar man con todos os colectivos sociais desta comarca para facerlle fronte a estes proxectos depredadores e do expolio dos recursos naturais, dos recursos hídricos. Imos levar esta loita tamén ao Parlamento Galego para decirle claramente ao Partido Popular que non aceptamos este proxecto de expolio dos recursos do país e que queremos outro modelo eólico, queremos protexer este espazo que debe ser de natura e queremos levar ata as últimas consecuencias un modelo alternativo dicíndolle que eólica sí, pero non así.